Pés de Lan é un proxecto de música para baile. Pretende recuperar tamén o espírito de participación. Intentamos facer música para todos, para que todos bailen e todos pasen ben. Fixémoslles uns arranxos que pretendemos sexan máis ou menos contemporáneos. Este proxecto funciona con músicos que están no palco tocando e tamén demostrando as danzas. Pois normalmente hai dúas personas que son as instructoras do baile, no? Que ensinan as danzas. Que fan bailar ao público. Desde o palco ou abaixo, bailando con eles. Se las enseñan os pasos e despois, unha vez que os saben, nosotros pois facemos a música para que bailen. Entón, imos empezar a explicar a sirigosa. A sirigosa báilase do seguinte xeito. Os mozos... Non fai falta saber bailar para ir a un espectáculo de Pés de Lan. Porque nosotros enseñamos en directo. Aínda que non teñan nocións de baile, é moi fácil incorporarse e facer as danzas. As danzas son moi sinxelas e pode bailalas todo o mundo. Cando hai obradoiros antes do baile ensinamos con máis calma, con máis tranquilidade, pero si é no momento do baile temos que facelo dunha forma rápida. É diferente porque pretende facer a xente bailar, ensinando os pasos de baile. No noso espectáculo ten que haber feedback, ten que haber un toma e un daca. Queremos pór a xente a bailar. E que deixe na casa a vergoña e o pudor e se deixe levar. A xente empeza, no, e cortada, e non sabe si empezar e tal, pero unha vez que se mete a bailar xa non pode parar. A verdade é que pasan moi ben. Eu penso que é un proxecto que sirve para desde 0 a 105 anos. O proxecto vai dirixido pois a todo o público en xeral. Público familiar, pero para todo o mundo sirve. Podes ir cos nenos, podes ir ca túa parella, podes ir ti só. O bon que ten é que poden estar desde os máis pequeniños, non, hasta xente maior. De feito, tuvemos concertos de xente pois moi maior, non? Xa cando xa poden andar, xa poden bailar. E o que máis me gusta é estar xunto do público, darlles as mans e polos a bailar. Ao fin e ao cabo, o que pretendemos é que a xente se divirta. A veces teño ganas de poñerme a bailar, pero tócame cantar.